Eu son Chicho, que, bueno, formo parte de Ortiga, aí canto, formo parte de Boyanca Costova poñendo bases e formo parte de Los Rastreadores facendo un pouco de todo, Pois, bueno, ao principio escoitaba pois, as clásicas cousas que se escoitan nesa época, pois Los Suaves, Extremoduro e ese tipo de músicas que ao final na época de hai 15 anos ou así era o que escoitaba toda a chavalada. E, bueno, entrando no instituto, pois tuven aí un par de amigos que me moldearon bastante. Un foi Iaguito, que me abriu todo o mundo do heavy metal e tal e cual, e foi moi guai. Outro foi, sobre todo, Lucas, que me abriu así o mundo do hip hop e todo eso. Entón, sí que unha vez entrei no instituto e os coñecín a eles, pois todo o meu consumo de música cambiou. O sea, non radicalmente, pero sí que digamos que se expandiu moitísimo e foi como a base de, bueno, das cousas que despois eu investiguei e me interesei. Home, pois non o teño moi claro, pero supoño que pasan varias cousas. Entre a globalización e que tú necesitas pertenecer a algo, pois o mellor é unha etapa na que simplemente che enseñan un produto e todo o mundo consume, pois tú vas a ir porque senón eres raro, no? Entón, a min, por exemplo, pasoume un pouco que eu empecé, sobre todo, a interesarme máis na música galega e en galego cando xa era máis maior, o sea, non con 12 anos e 13, pero mellor con 20 e tal, porque, bueno, chega un punto no que dices, bueno, porque estou eu consumindo Nirvana salvajemente cando hai peña aquí que, bueno, pois non é Nirvana, pero é outra cousa que está igual de ben e ainda por encima tócame geográficamente e hai como hai unhas temáticas e unha forma de facer que é como a que teño, bueno, como a que teño eu, non? Pero que se parece máis ao meu que o tal. Entón, como ainda por encima esa xente a podes coñecer, sabes, e compartir cousas, pareceme increíble e tamén por eso eu chego un punto que dixen, tío, hai peña que me rodea que fai música, pois vamos a por estos. Pois a verdade que non sei, porque, bueno, como teño varios grupos e tampouco é que compartan moito o espírito entre eles, pois non sei, porque con Ortiga teño un público super amplio a nivel edades e a nivel moitas cousas. Con Boyanca non, porque é un rollo máis de café para cafeteros. É xente sana, xente que nos conciertos desfasa totalmente, pero respeta aos demás, que máis podo pedir, non? E que siga engordando as listas de fans. Eu fago música, que son cousas de notas e de tal e cual, e o das redes, home, pois si, miro que non vaya perdendo seguidores e que o meu grupo este indo pa menos, pero esas cousas de estadísticas e eso eu creo que lle pertenece ao meu manager, porque para eso é o meu manager e eu a mí dejarme con los do e los re, sabes? Entón, sí que é fácil, o sea, hai que velo e é importante desde o punto de vista económico e laboral, pero bueno, ao final o que importa é pasalo ben, non? Tú cando vas ao instituto, pois todas as actividades a priori, se eres un chaval ou unha chavala desa edad, pois vanche aburrir e tal e cual, e eu creo que, pois poder achegarte un pouco ao mundo da música, que é algo pois supuestamente guai, sería moi positivo, e máis cando estás nunha edad efervescente e tan que necesitas conocer, necesitas cousas e, a mellor algún chaval lle tocas así en algún sitio que dice aquí isto hai que cambiar, sabes? Aquí hai que facer movidas, tal. Entón, eu creo que sería moi guai, además, tamén mola, pois, o que decías un pouco antes, crear referentes reales, é dicir, xente que, pois, que faga cousas que che gustan e que parecen difíciles de facer, pero que ao mesmo tempo son o teu veciño e é o que che fai ver que é posible e que joder, que hai que darlle e xa está. Un saludo para a chavalada de Ao Son da Nosa Música, a ver se nos vemos, eu que sei, nas gradas algún día ou algo así, vale? Venga, besito, chao. Arrancáchelo como las vallas, te fichaste la cama no chao.